Bueno, despois deste breve receso, quero presentarvos a Laura Veiga. Laura é xornalista, ten un máster en cultura científica e case sexóloga. Dedícase a divulgar principalmente sobre o ciclo menstrual, pero tamén sobre a sexualidade. Sobre todo nas súas redes sociais, xa que ten un proxecto que se chama pingando.gal e que vos recomendo encarecidamente que o visitedes porque é sumamente interesante, tanto para nenos como para nenas, porque creo que é un tipo de educación que se debería dar a todos os xéneros. Un forte aplauso para Laura, que vai falar sobre máis diversidade, mellores resultados. Un forte aplauso. Gracias. Bueno, como dixo Andrea, eu me dedico a divulgar sobre saúde menstrual e saúde sexual. Diría que de todo o tempo que levo divulgando, unha das preguntas que máis me fan é onde te documentas? Aínda que pode parecer pois unha pregunta bastante sinxela, a resposta é máis complexa. Non me deches o mando hasta aquí, perdón. Como creo que levamos vendo pois toda a mañá, agora esa parte da tarde, a ciencia é maravillosa, é apaixonante, pero por moito que nos dixeran que era obxectiva, non é. O que sí que debe ser é rigorosa e intentar achegarse pois o máximo posible a esta obxectividade utópica. E, sobre todo, non perder de vista a subxectividade que hai en todas as persoas. De feito, outro día estaba buscando estudos para falar sobre a ovulación e atopei un no que nas conclusións lles faltaba nada para comparar as mulleres con animais en celo que competían polo mellor macho. Encantaríame que fose broma, Isto xa nos dá unha idea desta subxectividade, pero tamén da falta de mulleres nos equipos de investigación. Entón, tendo en conta todo isto que eu me atopara, cando tiven que facer o meu traballo de fin de máster sobre cultura científica, decidín centrarme en como os movementos feministas mudaran a ciencia xinecolóxica. Outro lado. Vale. Non sei se vos soa este movimento que se chama Os nosos corpos, as nosas vidas, que naceu en 1969 nos Estados Unidos. Naceu precisamente nunha conferencia bastante similar a esta, na que varias mulleres deronse de conta de que non sabían absolutamente nada nin sobre os seus corpos, nin sobre a súa saúde, e que, ademais, cada vez que ían a unha consulta médica, eran tratadas con bastante paternalismo. Entón, a súa idea inicial era simplemente xuntarse para pasarse contacto de médicos que as trataran ben. O sea, non é nada complicado. Pero todo foi como evolucionando porque pensaron, e por que non o facemos nós? Entón, comezaron a investigar, a recoller información para publicala nun libro que ao final se acabou traducindo a máis de 33 linguas. E con isto conseguiron que a comunidade médica e científica as fora escoitando. E pouco a pouco pois foron mudando as súas formas de actuar, os seus procedementos e incluso como prescribían os tratamentos. E este grupo de mulleres, xunto con outros colectivos que existían nesa época, conseguiu que a caixa da pílula anticonceptiva levara un prospecto cos efectos secundarios que as farmacéuticas coñecían, pero que nunca se lles explicaban ás pacientes. Perdón. Entón, nada, como curiosidade, este prospecto foi o primeiro prospecto que se fixo pensando en pacientes e non en profesionais, porque ata ese momento os prospectos eran para que os lesen os médicos que tiñan que receitar iso, pero, repito, eran cousas que non se lle comunicaban ás pacientes. Eu escollín este movimento como exemplo de que, cando incluímos as mulleres na ciencia, algúns procedementos patriarcais acaban por desaparecer, mais tamén por outro motivo. Cando publicaron ese primeiro libro que eu vos contaba, o movimento estaba composto única e exclusivamente por mulleres brancas, heterosexuais, que puideran acceder á universidade e que tiñan entre 23 e 39 anos. Co cal, toda a información que aparecía nese libro non interseccionaba nin coa raza, nin coa clase, nin coa vellez, nin co lesbianismo, nin coa bisexualidade. Entón, este foi un problema pois bastante grave que se atoparon
cando intentaron exportar o seu modelo a outros países, porque se deron de conta pois, de que o que elas escribiran estaba adaptado únicamente ao seu contexto, que era bastante reducido. Aínda que, repito, foi bastante revolucionario o que fixeron. Entón, pois para arranxar isto, 11 anos despois de crearse, decidiron constituirse como un colectivo oficial, coa súa xunta directiva e de máis burocracia, decidiron comezar a colaborar coas asociacións locais dos lugares os que querían levar a educación sexual, para que fosen elas quen adaptaran esta información. De feito, hoxe en día, este movimento, aínda que agora igual parece un pouco lonxano, serviu para inspirar moitísimos movimentos que se están dando hoxe en día, como, por exemplo, para mellorar a investigación e os tratamentos que se lles aplican ás persoas trans. Vale. Volvendo ao punto de partida sobre como nos documentamos, temos que ter en conta que cada persoa ten a súa opresión, pero tamén os seus privilexios. Entón, esa muller de aí, Nancy Tuana, é unha investigadora que prácticamente creou o que hoxe se coñece como epistemoloxía da ignorancia, o campo da epistemoloxía da ignorancia, que é basicamente entender por que ignoramos as cousas. Ela diferenciaba como varios tipos de ignorancias según o interese por ter determinados coñecementos e os privilexios de quen decide abrir ou non unha liña de investigación en concreto. Por exemplo, o máis normal é que ignoremos algo porque non sabemos que existe. Eu mesma nestas charlas estou aprendendo moitísimas cousas que ignoraba, pero simplemente porque non sabía que existían. Entón é imposible que investiguemos sobre algo que non coñecemos. Pero tamén podemos ignorar algo porque a unha persoa non lle afecta ter ou non uns coñecementos concretos e, polo tanto, decide non investir cartos nesa investigación. Por exemplo, sabemos que durante moitísimas décadas mulleres africanas, asiáticas e con discapacidade estiveron denunciando o control reproductivo que eran sometidas. Dábaselles unha insección sen explicar que era, nin os efectos secundarios que podían ter, e resulta que era un anticonceptivo que duraba meses sen ter en conta os desexos reproductivos desas mulleres. Pero, polo que sexa, no seu momento, ninguén financiou estudos para investigalo. Aparte, tamén podemos ignorar algo porque, aínda que os coñecementos sí existen, alguén decide que determinados colectivos están mellor se non os teñen e, por tanto, non se divulgan ou se divulgan parcialmente. E un exemplo disto é o clítoris, que se descubriu ata en 3 ocasións con máis dun século de diferencia, porque cada vez que se descubría, os libros e ilustracións que o representaban volvían a ser agochados polo ben común. Tamén digo que se descubriu moi entre comillas porque isto foi, claro, a nivel científico e académico. Esta é outra das formas da ignorancia construída, desprestixiar o coñecemento segundo de quen veña, porque eu estou bastante segura de que moitas mulleres sabían perfectamente onde estaba o clítoris e as sensacións que provocaba, aínda que non soubera exactamente o que era. Isto é algo que facemos tamén, por exemplo, co colonialismo. Imos a un lugar que para nós é totalmente descoñecido e arrasamos co coñecemento tradicional porque a nosa ciencia branca e occidental non chegou a esas mesmas conclusións e, polo tanto, ese coñecemento está evidentemente equivocado. Esta tamén é outra forma de ignorancia construída. Cando lle dicimos ás persoas e lles facemos crer que a súa visión é innecesaria, que os seus coñecementos non teñen nada que aportar. E isto é algo que leva ocorrendo coas mulleres e coas nenas na ciencia durante demasiado tempo. Por iso é importante que se visibilicen días como hoxe, pero tamén que nos deixen falar. Porque, por todo isto que vos acabo de contar, vese que non se trata de incluir por incluir, senón que cando obtemos o maior punto de vista, o maior número de puntos de vista posibles, obtemos os mellores resultados e iso é ciencia. Grazas.